galegos lideraban presuntamente dende Cambados unha rede de narcotráfico. Están entre os 9 detidos nunha operación antidroga na que se requisou case unha tonelada de hashish. A operación contra o narcotráfico que dirixe o xulgado de instrución número 4 de Vigo saldouse con 28 detidos. 10 detidos e 32 kilos de heroína intervidos en Villa García. É o resultado dunha operación que desarrollou unha banda internacional de narcotráfico. Un ferido de bala, unha persoa atada nun piso e 8 detidos. Son os trazos que debuxan unha noite moi agitada na Avenida da Florida, en Vigo. Operación contra o narcotráfico en Villa García. Hai 6 detidos e contaron 78 kilos. A tributaria desmantela unha rede acusada de blanquear 10 millóns de euros procedentes do narcotráfico galego. A operación contra o narcotráfico que se desenvolve estes días en varios puntos de Galicia e España, en alta mar, salga xa con 26 detidos e un único barco apreixado. Histórico, Padriño e o Pablo Escobar galego son as denominacións coas que máis adoita apelar á figura do cambadés Ito Miñanco.